Señoras e señores, son as 6:35 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato, todas as tardes aquí cociñando para vostedes, que nos encanta, e ademais, védelo moitos e moitas, así que estamos encantadísimos. Que, por certo, non sabedes onde están as receitas? No @voltascoprato, TikTok, Instagram, Facebook, aí todo. Seguídenos, por favor, porque se as receitas é cousa vosa, os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Merche, un aplauso para eles. Como estamos? Moi ben. Ben? Sí. Sí? Hoxe é un día un pouquiño especial para Xulio, Despois descubrirémolo. Ti sabes algo disto, Merche, ou non? No, Non sabes nada? no, non me dixo nada. É que eu... Aparte de que porque eu vou bañar. No. Temos unha sorpresiña, digámoslo Vale. así. Unha sorpresiña, sí, para Vale. Xulio, que veremos despois. En calquera caso, imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Ramona da Laracha. Chámome Ramona, son de Golmar e vou vos contar como fago eu as filloas. Eu fago as filloas de forma moi tradicional, con ovos, sal, fariña e auga. Non lle boto leite nin nada porque despois xogo un pouco co relleno. Boto os huevos e boto a fariña e vou mezclando e a min faime menos grumos. Logo colles a sartén con trociño de touciño e untamos a sartén e boto o almohado. Doulle un meneíto a sartén para estendelo ao almohado, poñémolo ao lume, en canto levanta a orelliña, damoslle a volta, cocémola do outro lado e listo. E despois as comemos ou dulce ou salado. E bueno, a ver se os salen tan ben como a mí. Ai, gustoume o que dixo Ramona e o que puxeron os compañeiros, a medida estándar en Galicia, non? Cando faz filloas é un caldeiro de filloas. Además, de verdade. É así. O sea, de feito, eu recordo os caldeiros do leite, que era o que se utilizaba como medida para facer o amado das filloas, na casa de meus avós. Non sei se vos... Azuis. Azuis. Non sei se vos tamén en Silledes, sí? Sí. Era así. En Saíderes que é onde se facían. Perfecto, onde as facíades vos. No sur, Merche? Eu, o sea... Non utilizabades caldeiros? Non, potas, o sea... Potas? Sí, unha pota para facer o amoado, pero caldeiros non. Bueno, Ou pois na mira. miña casa non, igual nada veciño Claro, sí. pero que, por non sei. certo, tamén é curioso das receitas, porque en cada casa hai unha receita. Sí, eu vou a facer hoxe a receita da miña casa. É como é? Con leite. Ah, vale, é con Con leite. leite, sí. Vale, pois empezan as diferenzas, porque a de Xulio vai ser... Con agua, como a de Ramona. Ves? Van ser distintas. Porque lle gusta xa ir dicindo a Ramona que ten que gañar el. É así, é así. Porque vou facer a mesma receta que ela. E de condimentos que lle botades ti? Eu vou meter un poquinho de mazá asada e despois vou facer unha salsiña flamexada moi rica. Mazá asada, na filloa. Moi Nunca rica. provei, Pois vale a probar. Vale, gústame. E a nosa queridísima Merche Rodal? Eu vou facer algo moi tradicional, vou facer unha crema pasteleira e despois voulle botar un poquinho de froita. Hoxe van a ser uns amorodos, así. como- Pois queden, señores e señores, no Voltas co Prato, porque hoxe cociñamos filloas. Vamos alá. Pim. Vamos, Xulio, Mira, o amado. Bueno, temos vou un prender. filloeiro, que non é un filloeiro como os que hai normalmente nas casas, cando tes a cociña de ferro. Este é de piso. Este é de piso. É un É un filloeiro filloeiro de de piso. piso. É un filloeiro de Claro, se piso. non tes casa, pois un filloeiro Claro, de piso. eu como teño casa... Perfecto. Xo tes un tao, que brille, Sí, teño un poquinho, Táchelo sobre xa con todo, touciño. con touciño, para quitar un pouco as impurezas que podía ter a Mira, filloeira. quero, antes de nada, quero dicir unha cousa. A ver, Porque sorpréndeme. a miña querida parella fai as filloas en vez de con touciño, con aceite. Sí, A mí iso parece unha falta de respeto. pois dillo ela. Non, xa lle dixen. Xa lle dixen. Eu vou facer con touciño. É mellor con touciño, non? Bueno, Como sabe mellor? É unha casa que se non teño touciño uso aceite. Que che vou dicir? Xa, pero se tes touciño, Mellor co touciño. mellor co touciño. Como vas facer o amado? Porque non pringas. Mira, eu fago un truquiño para que non me faga grumos, que lle boto un chisquiño de aceite, un poquinho de aceite, Aí está. e aí boto a fariña. Para que non che faga os grumos. Para que non O me faga aceite grumos. para que non faga grumos. Vou botar 3 cucharadiñas. Veña, así, veña. A ollo, vale. Medidas, caldeiro de filloas, 3 cullares a ollo. Entón, mira, se empapase co aceite, Pasaches, ti dis. no, papas, que se empapa co aceite, vou Ah, botar vale, un pouco vale. máis, non me pasei. Vale, Non entón me paso ese porque é o isto- truco. Claro, o truco é ir botando según che vai pedindo. Ajá. Vale, entón, quedache como unha arroz fría. Está guai o truco, vale, anotámoslo na casa, anotámoslo, sacamos a libreta do Voltas co Prato e anotamos. Vale, Truco, mira, ves, un pouco de queda aceite todo. para as filloas, para que non faga grumos. E aparte axúdache a que non se agarren tampouco, non hai que botarlle tanto aceite despois vale. en caso de que o fagas con aceite. E aquí vamos a botar 4 huevos. Moi ben.
Vale, pois mira, mentre vas preparando iso, que chame Galicia, por favor, chamade 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato. Recordade que nos tedes que contar como facedes vos as vosas filloas. A nos encántanos saber como son as receitas de todas as casas de Galicia. Das 4 provincias de Galicia queremos saber as receitas 664-483419. Ademais, repartimos cartos, como todos os días. 50 euros dunha vez, 50 de outro, chamade ao Voltas co Prato que repartimos aquí para a fin de semana. Xulio. Vale, mira, botei un chisquiño de sal tamén. Ajá. E agora voulle mesturando ben o ovo con esa fariña que tiñamos mollada con aceite. Ajá. O sea, é un amoado sinxelo, polo que Sí, estamos moi vendo. sinxelo, Non despois- ten complicación ninguna. Claro, e despois simplemente vamos ir botando un poquinho de auga hasta que nos quede ca textura que nos queremos. Porque recordamos que as de Xulio van ser con auga. Eso é. As de Merchi van ser de leite. Con as de- auga limpa. A ver, falaban as señoras aquí do público que las fanas con agua porque do cocido. Xulio xa estuvo aquí razonando cas señoras do público para que lle Claro. foran contando Claro. os truquiños Claro, para conquistar o padal de Ramona. Ca agua do cocido quedan moi ricas, pero claro, vou facer doces. Ah, Entón, claro, non ten moito sentido que lle bote... sí, porque se agua fan do moitas cocido. con caldos, non? Tamén. Claro, Cos con caldos. caldos, co sangue. Co sangue tamén, que Cosa que tamén co quedan así un sangue é pa valientes, porque ten un sabor máis fuerte. Entón, Bah, tampouco a ti gustan, che? non me disgustan, quer decir, non é... A ti hai algo que non che guste, cañota? Ti, pero polo demais todo bastante ben. Mira, voulle botar para estes 4 ovos, vamos a botar aproximadamente medio litriño de auga. Bueno, está dicindo aproximadamente, iso quere dicir que non Porque ten eso- unha medida estándar. Claro, porque non? eso... A ver, en cada casa fan, como decíades antes, unha Unha receita. Entón, dependendo de como da textura que vai acollendo o almohado, Sí, ves? aí está, vela, vela. Dependendo de como vexas o espesor como cae, Ves. vale hecho ou non. De feito, Pero- a primeira sempre é de prueba, a primeira fillo A primeira que se sempre de fai. prueba, e despois corrígelo, de espesor. E ti crees que está ben espeso así? Eu non sei, vou botar un chisquiño máis de auga polas dudas. Non lo veo. É que o problema de facelas nun vitro é que non é o mesmo Tache un que pouco de facelas medo. ao lume. Estás un pouco nervioso? No, Pois ser ti, que normalmente sempre eres tan seguro. nervioso A non, ver, pero... a ver se vas Vamos liar con probar. as filloas. Apago Non te isto, poñas que... nervioso. Que non se poña nervioso, vamos con Merchi Rodalde, deixámoslo solo cos seus pensamentos. Dándolle aí. A ver, Merchi, ves, as túas son máis branquiñas ao ser con leite, non? O ser doces e creo que o leite, pois valle dar unha... Esos son crepes, non? Escoita, estánche falando por iso que daches calada. Sí. Sí. Está falando Julio, estaba falando por aquí. Como que non son filloas? Estos sí son filloas, señor Julio. Bueno, son... Ah, Filloas vale. moi ricas, as que Chámalle. facía a miña nai e a miña abuela de toda a vida. Isto Bueno. é facelas e comelas, e encima, se levan crema pasteleira, moito mellor. Acabastes. Sí, podemos seguir co programa, veña. Vale. Isto é das fillos ou é da crema pasteleira? Isto é a Merchi? crema pasteleira. Ah, vale. Que decía eu? Eu pensei que isto era o amoado que estabas volcando aí. No, Eu, no. que fai esta muller? Vou facer Non. agora mismo amoado. Isto é a crema pasteleira. Sí. Que llevas coa que vai rechear. Que xa está fervendo un pouquiño, xa está Vale. lista, apagamos, vale? A crema pasteleira espesa moi rápido, non? Sí, hai que remexer continuamente Pa que para non que se non se queime. pegue e non se queime. Pois dime os ingredientes que leva para que os saiba a xente na casa. A crema pasteleira leva 2 xemas de ovo, Dúas xemas 2 culleradas de azucre, Correcto. medio litro de leite Ajá. e 30 gramos de fariña de millo refinada. Isto va- Ademais, aromáticos, Ah, claro. ose, limón e vainilla. Que raro, En ti. E agora un truquiño, para que non faga... Hai unha costriña que ás veces queda cando a crema refría. Que me encanta a min, por certo. En encanta cha costra. Sí. Non sei se darche Son o así truco. eu. Bueno, Son así. se queres que quede a collo costra, así e como. se che gusta a costra, deixas así a refriar, esa está. Vale. Pero se non che gusta, poslle un poquinho de papel de film e o paigas directamente a crema e así xa non se fai costra, vale? Porlle así o papel de plástico este, o de Pegadiño. film, pegado Vale. abaixo. Pegadiño abaixo así. Bueno, cantos trucos hoxe no Voltas co Prato, gústame, cantos trucos hoxe. Por un lado temos o do aceite de Xulio dentro do amoado das filloas para que non se pegue, ou para que non faga grumos máis ben a fariña, e por outro lado temos este para crema pasteleira de Merchi para que non faga esa costriña. Entón, poñedeslle por riba o plástico, e xa está. Maravilla total e absoluta neste programa. Vamos ver o amoado de Merchi. Non leva azucre. Non Vale, leva o azúcar. azucre botámoslle despois, cando estean as filloas feitas, botámoslle o azucre, Vamos vale? facer unha cousa. Como vas comezar agora, vamos chamar a Ramona. Vale. E que ela vaya vendo tamén como faz ti. Vale. Vale, que pase, por favor, Ramona. Da Laracha, hoxe connosco no Voltas co Prato. Un aplauso. Hola.
Hola. Hola. Que tal, como estás? Pois moi ben, Estás aquí ben? estou moi ben, aquí con vos. Estás ben? Sí. Sínteste ben? Estupenda. Perfecto. Estupenda. Perfecto. Pois vamos ver o amoado de Merchi, porque ti hoxe trouxéchesnos unha receita de fillós. Moi Bótate para sencilla, allá. moi sencilla, que se fixo sempre na nosa casa. Xa, esa é da vosa casa, non? Sí, esa Vale, é a da vale. nosa casa. Bueno, Pero estáche fervendo isto, Merchi? Moi ben, que nada, se nada, queima. Se che vai queimar a crema pasteleira, vale. Entón, vamoslle contar como faz ti o amoado, porque o teu é con leite. Claro, na miña Ti casa falo con sempre se auga. fixeron con leite. Auga, sí, Vale. con leite. Sí, entonces é un ovo, non lle boto azúcar agora, botolle unha vez feitas as filloas, despois Sí, botolle un sí. poquinho por riba. Ajá. Entón é un ovo, medio litro de leite, reladura de limón que xa lle puxen, e 150 gramos de fariña, que lle vou botando pouquiño a pouco para que non faga grumos. Fixadeos tamén a diferenza entre a receita que está facendo Xulio, que as cantidades son certamente inexactas, digamos, máis ou menos. Más meña. E, sin embargo, as de Merchi van ao gramo e ao mililitro. É así, é Porque así. son de leite. Sí, porque son de leite, efectivamente. Por eso vou gañar eu. Vale. Bueno, eso veremos. Moi ben, Ramona. É que... Ramona, Eso é que ben así, el ben moi lanzado. Ben sempre. lanzado, Ben ben sempre moi lanzado. lanzado e ás veces hai que baixar unha marcha. Xa baixo, Sí, xa. Así como subo. Entón, leite, 150 gramos de fariña, dixeches, Sí, non? medio litro de leite. Medio litro de leite. Leite enteiro. Podes utilizar leites vegetais semidesnatados, pero no meu gusto, sabes, un 12, con leite enteiro sempre queda moito mellor. Eu creo que nas casas de Galicia sempre se fixo con leite de amendo, Sí. Como leite de amêndoa? Sí. Sí. Leite de amêndoa? Estou de broma, home. Como se iba a facer con leite de amendo ou con leites vegetais? Facíase con leite sacado do frío. Sacado do frío, pumba, leite. Bueno, Non? eu dou opcións. Digo eu. Por si alguén precisa opcións, dou opcións. Ai, vamos ver o de Xulio, porque así tamén podes opinar. Vamos ver, mira, fíxate que de Xulio xa está queimada. Xa está un pouco Xa está queimada, queimada, a de Xulio. É a segunda. Porque a primeira saleu mellor, pero... Pois a primeira sempre sale máis mal. Teño que facer ca forza do lume, hombre. Non te Sí. dixen que era complicado eso. Sí. Pero bueno, Almado quedou ben. Estou está facendo un pouco gordiñas porque teño que rellenalas e despois van volver ao lume. Para que non rachen ou non, non? Para ou non que, se claro, tosten para demasiado. que soporten o recheo que llevo a meter. Vale. Ti touciño ou aceite? Touciño. Touciño, verdad? Sí, mellor. eso é Mellor. Que lle botas? Sí, Touciño. touciño. Sí, Claro. touciño. Sí. Pois mira, o recheo, vou a facer un recheño de mazá asada, que xa teño aquí, que vou quitar agora a carne. E vaiche gustar, porque non queda dulzón, pero queda un poquinho ácido. Ah, E vai ir moi ben, porque despois a salsiña que vai levar sí que leva máis dulce. Sí. Vou facer así un flambeado como fan os franceses o Suzette, ti vas como un pouco máis ácido, non? Coa mazá, así, a laranxa. un pouco máis ácido pero- para que non empalague co... Pero co resto Merchi da vai con algo máis doce, porque vai co amorodo máis ca crema pasteleira. Ti, Ramona, Eu botolle si tes que escoller unha das dúas... máis dulce, máis doce. O sea, que vas con Merchi. Sí. A pesar de todos os intentos de Xulio de decir Non hai. que el fai todo como fai Ramona, pois non. Non hai problema, Non que é. lle vou botar máis azucre. Bueno, Ramona, pois damosche un aplauso, as gracias por estar no programa e pedimos que vayas á zona de sufridores a sentarte bravo. ali, vale? Moi ben. Veña, un aplauso Vale. para Ramona da Laracha, que está con nós con a Voltas co Prato. Que rápido nos chama a xente neste programa que nos encanta que nos chamedes. Vamos a ver que nos din desde Salceda de Caselas. Hola, Elena, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, ben. A ver, ti eres Perfectamente. de facer as filloas de leite, de auga, de sangue, de caldo, como as facedes vos? No, por aquí, por esta zona de caldo, moito non facemos. Pero bueno, de leite, Sí. con leite, e a veces mezclado. A veces mezclo a agua e o leite. Ah, mesturando auga e leite. Tamén. Pero Va- me gusta... Sí. Me gusta moito a idea de Xulio, de botarlle o aceite. Eso sí que o vou probar, Para que non che faga os grumos, dis? Sí, pois sí. Ves? É que sempre Pois aprendes cousas neste programa, Pois. incluso de Xulio, aprendes cousas. Xusto, pois sí, Sí. me gusta moito a idea. Bueno, se tiveres que escoller unha das dúas receitas que temos hoxe aquí, con cal quedas? Aí, pois me pondrías en apuros porque eu creo que tomo nota das dúas, Bueno, pero- de eso se trata, de que aprendas das en dúas. que orden? Pero en que orden? En que orden? Bueno, en primeiro xa dixen que me gusta a idea de Xulio. E de Merchi, pois tamén.
Moi ben, Elena, pois anota as receitas e trata de facelas na casa en Salcedo de Caselas, vale? Sí, señor, claro Veña, que sí. un bico enorme. Outro favor. Chao, un bico gigantesco. Chao. Sabes que é unha pena, Cañotas? Ai, Non teras da pedra para facer este prato, eh? pero... Menos mal que teño que facer eu todo. Por qué? E fun eu a xunto meu tío a que non as fixera na pedra. Como? Fuches Fun a a xunto meu tío Albino, que é un fenómeno facendo filloas, e fun a xixar, porque axudar non axudei. Xa, fixetes como a mí, non? Sí, fixen de Cañotas, eso é. Fixetes de Cañotas con teu tío? Sí. Ai, pois, señoras e señores, Te gravei a experiencia, imos ver o tío de Xulio, que seguro que ten unha pedra espectacular, porque hoxe temoslle que agradecer a Xulio que fose onde o seu tío Albino. No, é Albino. Albino tamén, non? Claro. Para despistados estamos en Barrandaos, Saídres. Aquí imos ver como é iso das filloas á pedra. O tío Albino prendeu o lume hai horas porque a pedra, para crear filloas, precisamos a caloriña e que estea ben repartida por toda a pedra. O amoado tamén leva tempo repousando, dende onte pola noite. Veremos que tal se dan. Logo de untar a pedra co touciño, hai que repartir a masa cun cullerón de xeito equilibrado para que coza por igual. Cando se erga polas beiras, xa se lle pode dar a volta. E se hai problemas, bueno, pois haberá que buscar solucións. Estas filloas parecen encaixe de camariña, son historia viva da nosa gastronomía. E sí, non hai unha igual. Poden levar caldo, sangue, auga ou viño, e con elas envolvense os chourizos, que é unha gloria. Tamén acompañan cocidos, roxóns ou un pouco de queixo e mel, xa o sabedes, unha maravilla. Se podedes, ide á festa da filloa a Pedra de Baña, que é agora en marzo. E uns días antes, por certo, tedes a del Estedo. E mentres ide probando as receitas de hoxe, as do plató, ou as do tío Albino, que tamén estaban moi boas polo que dicía Xulio, Sí, e os que os probaron tamén. Sí, todo o que mundo daría dicía que gracias a estaba Albino, que é un tío estupendo, aparte que é meu tío estupendo. É un tío, non? É unha tamén. persoa estupenda tamén. Pois sí, a verdade é que sí. Vale. Vamos con Merchi Rodal, veña, que creo que anda xa aquí cos amorodos. Amorodos. Pero botácheslle algo así ácido, así, porque é recende. Ábreme os fociños. A ver, que é isto? A ver, Non bebas, isto é vinagre, non? Eso é vinagre, un poquinho de vinagre de Módena. De Módena, sí. Vale. Un botelle, non son moitos amorodos, a mirache que era medio quiliño Pero, e botei... Merchi, desculpa a miña cara, eso vai estar bo. Vamos Quer a probar. dicir, vinagre con amorodos. Con azúcar e amorodos, un pouquiño solo, vale? Vale. Non, eu son moi fan dos amorodos, Foi moi fan. Pois a verás que ricos Sí, quedan sí, así. E coa cremiña Vale. pasteleiras... Teño que empezar a facer filloas. Vale. Mira, o amoado das filloas ten que estar media hora repousando, vale? Media hora, 3/4. Perfecto. O a fariña baixa... Isto vale deixar así ou... Apagamos. Apagámoslo, vale. A fariña baixa. Vale. Entón hai que darlle un remesido, vale? Como tuvo ese repouso, se houbo algún grumo que quedou polo medio, xa se vai desfacer neste tempo, vale? Perfecto. Entón, é bastante líquido, sabes? Pero non pasa nada, ten pouquiña fariña. A ver se me saen ben. Vale, e ti con que untas a filloa? Porque estamos debatendo isto... Se teño unto, con unto. Pero se non teño unto, hai dúas opcións. Unha con manteiga, dúas con aceite. Vale. Se hai manteiga tamén vale. Sí. Pero nunca vai ser o mesmo que un. Non, hoxe temos unto. Hoxe temos unto. Vale, vamos. pois veña, vamos untar aí a tixoliña. A tixoliña, dalle aí. A miña intención, hai moita xente hoxe no público. Que queres facer para todo o mundo? Sí. A canto queres isto? De lume, digo. Quero que me acendas as dúas. E se temos un pouco de sorte, e non sei, a ver se non queimamos moitas. E facemos... Vai facer a dúas mans as filloas, señoras e señores, chegou o momento de que o público alucine con nós hoxe no programa, porque Merchi promete facer filloas para todos os asistentes do A Voltas co Prato. E ademais, dixe Merchi, tamén quero repartir cartos, porque ela é así. Hoxe veu xenerosa. Con que acompaña Merchi as súas filloas? Con crema pasteleira e amorodos. Con que acompaña Merchi as súas filloas? Con crema e amorodos. 664-483419, chamade ao Voltas co Prato, podedes gañar unha filloa. Non vos la podemos mandar, pero 50 euros, sí. Así que chamade. Aí vamos. Merchi, vamos alá, veña. Chegou un momento de verdade. Mima, isto é moi grande. Hai que atemperar ese unto parece que está do congelador. Isto que é? Bueno, temos manteiga, Vamos Isto máis que é, rápido, veña, Merchi? as primeiras con manteiga. É que xa Estamos empezamos preparados, estamos xa non é a preparados. mesma filloa. Esa é a que me vai dar a Esta min. é a primeira. Esa é a que me vai dar a min, xa veredes. E A miña despois- primeira saleume ben, Pero a segunda non. A segunda... Sin presión, A Xuli, por segunda non. favor. Vale, entón, un tiño. Chamada. 50 euros en xogo. Mira, fixache maxia.
A ver, vamos alá. Juan Manuel dos Blancos, que tal? Boa tarde. Buenas tardes, sí, buenas tardes. Así me gusta, con alegría, con alegría. Moi ben, como estás? Como Ese está? é o millón que se pode fazer. Non sei que dis porque non te entendo nada. Non sei se é que está... Porque non te dá moita cobertura aquí outra. Ah, vale, non ten moita cobertura. Pois vamos rápido, veña, para que ganes os cartos. Con que acompaña Merche as súas filloas? Con crema pastelera e amoroso. Moi ben, 50 euros que van para José Manuel. Moi ben, moi ben. Ti queres máis de filloas de auga ou de leite? Millón de leite, millón de leite. Van, por mira, hoxe Merche parece que vai bastante ben. Mandamos un bico enorme, unha aperta. Pois un vino para vos. Veña, chao, chao, Juan Manuel. Chao, chao, chao. Adeus, adeus. Marchamos con Xulio Mato. Pois mira, Xulio. aquí teño, que xa pensei que non viñas, case se me queima. Es un poquinho caramelo. de azúcar moreno, Sí. que fixen caramelo. E agora vamos a botar Vale, iso é simplemente, Zume de fixémolo laranxa. 30.000 veces neste programa. Auga e azúcar. agua de azúcar Non, e e agora agora está botando un pouco de laranxa. estou botando laranxa. Un pouco non, ben, sin Ben, miedo. sí, un pouco Sin non, ben. miedo. E aquí, o ideal sería botar un poquinho de manteiga, pero como non teño, vamos a botar Veña, un chisquinho de veña. aceite. No, xa Veña, está, veña, xa lle botou, xa lle Está, botou. xa lle Agora non botei veñas aquí de amiga. Veña, Xa lle arranca botei para outro aceite. lado. Xa lle botei aceite. Gracias, Merchi. Vale, entón agora vamos a botar aí a laranxa. Ajá. Vámoslo remexer ben. E isto ten nome, isto que estás facendo? Isto é unha salsa Suzette. Unha salsa Suzette. Unha salsa? Suzette. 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 Como a ti, pero en francés. Suzette. Suzette. Leva azúcar, auga, É que ten de especial. zume de laranxa e licor de laranxa. Eu botei máis zumo de laranxa porque vou sustituir o licor de laranxa por coñá, que vai en todas as casas, É vale? que gusta yo coñá este home, Sí. Gusta yo coñá este home, sempre está co E coñá. para cociñar tamén. Sí, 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 é para coñar tamén. Está Mira, botando máis mazá. Estou botando un poquinho de mazá para que aparezcan algúns tropezos de mazá na nosa salsiña. Ajá. E agora vamos a dar o lume bravo, porque Bravo. queremos que evapore canto antes esta laranxa. Vale. Isto queda super rico con esta filloa, mira, esta xa rellenei, guardei unha para que viras como fago, vale? Está a mazá asada, Sí. doblámola, Faz como paquetiños de facemos filloa, un non? paquetiño e quédanos bárbara pa... Pa min, pa Ramona, pa directora e pa Merche, pa ti nada. Partímolas pola mitad, partímolas pola mitad e dá pa máis, Van, pero así como menos. Estas filloas vamos a rematar aquí na salsa, vanse cociñar un Ah, poquinho vale, na vanse salsa, facer vale? aí. Eso é. Vale, vale. Vámonos a arriscar a que ardan, pero Ah, estás botando xa, vámonos vale, meter vale, aí. vale, vale. Vámonos ver aí como se fan. É super sinxelo, super rico. Moi ben, moi ben. Isto Oh, sobranche... que filloa máis curiosa. A xente na casa ten que estar alucinando, porque normalmente estamos acostumados a filloa, collo filloa do montón como filloa. Vale. Ou botolle chourizo ou roxós, pero non tan elaboradas. Ah, bueno, non é tan elaborado, isto é máis fácil. Bueno, que se fai rápido, sí, pero que ten o seu traballo. Vamos, Valas bañar un pouquiño, non? Isto bonito é de facelo, ou se comedes na cociña encima da mesa de... Claro. Encima da mesa da mesa que ten a cociña de leña. Sí, sí, sí. Falo ali encima e a xente gustalle moito porque Claro. en breve vouche pedir que apagues as luces porque vamos a Vas plantar prender lume? Sí. Patiñas un pouco, hoxe, non? É que estaba pensando en dicir mechero. Patina un pouco. Vamos a Mira, pedir á mira, xente vamos allá. de iluminación que baixe as luces porque llevamos prender lume aquí a isto. Vamos alá. Atención, o Suzette de Xulio Mato. Vamos. Suzette de Xulio Mato. Aí está, aí está, aí está. Aí está. Qué pasada, Ves que chulada, isto queda super Qué rico. bonito. Vais a empezar a caramelizar. E queda... Está a xente no público dicindo filloas ardendo, pero isto... No, pero queda na moi, vida en moi Galicia ben. isto. Claro, é que queda unha salsiña, como ves, acaramelada, espera, Queda como unha máis culler. Queda como espesa, acaramelada, máis ves? acaramelada, sí, sí. E queda super rica. Mi madriña. E agora, como para darlle un toque de frescura, vou a relar encima un poquinho de xenxibre. Non sei se gustará a Ramón o xenxibre, pero vou a arriesgar. No, vou a relar, ainda non lle botei, Ramona, tienes de botarlle senxibre ou non ás cousas? Sensible no, ¿eh? La No, verdad que nunca no. llevo Entón non lle botaxe. voto, entón non lle voto, non te preocupes, Ramona. No, por entón non lle botamos, non, mellor. Non é necesario, ¿Qué? Non é necesario. No, Este é un no, toque destes que se lle dá así a Xulia, Eso é- sabes? Sí. Xulia, eso é de- Vais a veces... De tiktokers, De tiktokers. Ah, eso. Vai sin xenxibre, lo. Pero tamén, o que lle guste, pode votar. Pode botar senxibre. Xulio casi rematou, vedes que lle quedou esa eu salsiña estou, moi xa, ves rica, como estás acaramelada. Cada vez espesa máis Sí, sí. e queda moi rica. Espectacular, E hai que Xulio. comelas quentes, claro. Sí, sí.
Hai que comelas quentes, moi importante. Vamos ver os de Merchi, porque Merchi tamén anda co seu. Merchi tamén anda co seu. Ando un pouco apurada. Que che pasa, Merchi? Que che pasa? Teño que darlle a volta a esta. E querías facer para todo a público. Para! Ole! Un aplauso para Merchi! Moi ben. Na miña casa sempre se deron. Veña, pois vai facendo fillos que Tiñas tens que ver facer a cadela sentada mirando para agora. Veña, dalle que hai que facer para todo o público. Vou falar co público da Voltas co Prato. Veña, arrancamos para lá. Vamos falar con Ramona, que Ramona, a pobre, está aquí ela só. Un aplauso para vos tamén, que o merecedes. Moitas gracias, moitas gracias. A ver, ai, estás aquí. Ven para acá. A ver, Dime. Ramona, ti como ¿Miro para ves ti o miro para a cámara? Para quen que? Queres mirar para a cámara? Non sei. Ti mira para a cámara, Como que te están queda vendo na mellor. casa. Queda ben das dúas formas. O que pasa é que na casa non saben que estou aquí. Que bao. Van broñer. Que dis? Eu penso que sí. Pero trouxeche fillós. Que? Trouxeche fillós. Que trouxen filloas? No, a receita. A receita, sí. Bueno, home. As filloas Pero fixeche algo bo, non? Era mellor que as levara. Queres levar para a casa, non? Non sei, non me reñía. Queres que fagamos unha cousa? Levas Dime. unhas fillós para a casa para que non che boten a bronca, porque non saben que estás aquí. É que eso sería ideal. Claro. É sí, que tes na casa fillos, marido, Teño pais... fillos, teño a miña nai, o ali, marido a ver se quedou na casa ou marchou. Xa veremos. O sea que tes medo de ter problemas. Teño medo de ter problemas, porque non lle dixen que viña. A ver se non encenderon a tele, que non hai Man, que problema. alucinados, de repente digo un fillo, hostia, está mamá na televisión de Galicia. Eso miro, a ver se... Ademais preguntaron, mamá, onde vas? Eu, teño unha visita. Unha visita a un plato de televisión. Unha visita, sí. Por moitas grazas por vir, é que non che boten a bronca. A ver. Vale. Levas filloas, Elis? Levas as filloas e ya está. Un aplauso para Ramona, que está connosco hoxe aquí no Voltas co Prato. A la racha. Maravilloso. Vamos con Xulio. Despois falamos. Xulio. Pois mira, eso A ver. estou emplatando, e como ves, andan os gajiños Da mazá por aí. Da mazá. por aí. Ah, vale. E agora vamos a botar, que mira como espesou, Por riba. Sí, parece caramelo do A salsa flan, Suzette, sabes? claro Cando se que queda é. así. A salsa que? Suset. A salsa? Suset. Suset. Pois Suzette. pregunta de concurso por 50 euros, señoras e señores, como se chama a salsa que fai Xulio? Suset. 664-4834-19. Teléfono da Voltas co Prata. Salsa? Suset. Veña, vamos con Merchi, que a pobre está o pasando mal. Vamos con Estou ela. esperando. Al final A ver. non fixen dúas. Non me Que deu tempo a fixaches, facer Merchi? máis. A ver, A crema pasteleira, fría. a ver, a crema pasteleira fría. Botamos aí no medio, vale? Ajá. Vale. Abundante. Sí, xa. Sí, abundantísimo. Van repartir po público a crema pastelera toda. Sí, a crema é o que vai comer o público, porque fillón non Ahora fixo. fago máis, esa está. Mira, agora, amorodos. Vale. Un Por aí poquinho de dentro. amorodo. Van a ir Hola. uns poquinhos por aí e despois Sí, outros sí. adornando por riba, vale? Home, esta é unha filloa clásica con crema pasteleira, con amorodos, pero ten un aspecto e vai estar Doblamos dun lado. espectacular, Eu creo que temos que chamar a Doblamos Ramona de porque ten que vir outra. probar isto e además levar filloas para a casa. Por favor, que veña connosco Ramona da Laracha, un aplauso para ela. Ven por aquí, Ramona, pasa. Vamos alá. Vente conmigo. Ponte aquí, por favor, Ramona. Ponte aquí. Este lado. Bueno, temos filloa clásica, unha un pouco menos clásica, tens que ir probando, vai probando a de Vou Xulio, agora probando che xa. pon ela a súa. Tesnos que dar un Vamos a veredicto, ver. a ver que é o que pasa no Voltas co Prato do día de hoxe. Vai probando, Ramona. a ver, vamos 50 euros en xogo, vamos alá. Veña, Carmen de Ferrol, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Veña, vamos alá, como se chama a salsa que fai Xulio? A crema Xosé. Moi ben, 50 euros. 50 euros, que leva. Un mico enorme para ti, Carmen, e para a xente de Ferrol. E para ti e para todos os teus compañeiros. Moitísimas grazas. Chao, chao. Chao, chao. Chao. Ai, Espera que vou. nervios, tensión. Estou pegañoso. Non pasa nada, non pasa nada. Que eu, a ver, che collín a mão, pero escondicións. Oye, con crema. Señoras e señores, dous tipos de filloa distintos, dúas receitas distintas, dous recheos distintos. O que nos ten que dicir Ramona, que está a pobre, agora quedou anonadada. A verdade é que sí, teño que decir que sí, porque están buenísimas, buenísimas. Pois, Ramona. Están buenísimas. Quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Jolín, é que está moi difícil, Pois ten que dicir un nome, Ramona. É que viña ca firme idea Ramona, de non votar Ramona, por el, Dios. pero teñolle que votar el, Merchi Raval gaña coas súas filloas.
Ramona, moitísimas grazas por vir. Pasáchelo ben? Moi boas, moi Pois boas. nos encantados de que viñeras. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos o luns. Chao, ata mañá.